Suceden cousas asombrosas. Todos somos diferentes e eso é algo maravilloso. Algunhas diferencias son fáciles de ver. Por exemplo, a altura, o peinado, o color de ollos. E hai outras diferencias que non se ven, por exemplo, a nosa comida favorita, os nosos medos, as nosas habilidades. E vemos o mundo de formas diferentes. Por exemplo, que vedes nesta imagen? Case todo o mundo ve un pato. Pero outros nenos poden ver un coello. Non importa o que viras, ambas respostas son correctas. Isto quere dicir que cada un pensa de diferente maneira. O noso cerebro é como se fora un ordenador. El controla como aprendemos, os nosos sentimentos e reaccións, e como nos comunicamos. Os sentidos como a vista, o gusto, o tacto están comunicados co cerebro, pero a veces estas conexións fallan. Entonces vemos as cousas de diferentes maneiras. Isto é o que se chama autismo. Hai moitos nenos que teñen autismo, por eso debemos saber cousas sobre o autismo. Os nenos con autismo teñen unha conexión especial no seu cerebro. Hai cousas que a nós nos parecen difíciles, como sumar, restar, pintar por dentro das rayas, e para eles son fáciles. E outras cousas que para nós son fáciles e para eles moi difíciles, como poder falar con outros nenos e facer amigos. Os nosos sentidos da vista, do gusto, do olfato, do oído e do tacto envían señales ao noso cerebro. E os nenos con autismo estas señales fallan e chegan a ver o mundo de outra maneira diferente a que vemos nós. Queredes saber como ven? Por exemplo, cando vamos pola calle podemos fijarnos nun can ladrando, ou nunha nena cun globo, ou un coche que ven de frente, pero os nenos con autismo ven o diferente. Non marcan esas diferencias e escoitan os ruídos todos xuntos. E estes nenos non poden expresar como se sinten. Aínda que os vexamos que parece que están ben, por dentro é todo o contrario. Eles non son capaces de pedirnos axuda. En moitas situacións difíciles, cada un ten o seu método para calmarse e relajarse. Abrazarnos, mordemos as uñas, xogamos coas mans, apretamos os labios. Os mesmos comportamentos teñen os nenos con autismo. Son comportamentos que nos miramos algo extraños. Pero é a maneira que teñen eles para protexerse e para indicarnos que algo está mal. O mellor que podemos facer para axudalos é non ignoralos, non cabrealos e non poñernos con eles. Que seamos diferentes non significa que eles sean peores que nós. Os nenos con autismo necesitan amigos con paciencia para que os coñezan ben. Comunicándonos con eles e con moita paciencia, todos podemos axudar. O autismo non é unha enfermedad, non están enfermos, solo que ven o mundo de diferente maneira. Así, coa nosa axuda, eles poden amosarnos como ven o seu mundo. Recordade que todos somos iguais.